Había unha vez un fermoso barco encantado que, durante a súa fase secreta, transformouse nun libro xigante. As persoas que por ali pasaban se respondían sobre tal feitizo e vían con curiosidade dentro daquela casa libro, o libro de Luisa Vigalt. De pronto asomou por un lateral unha guitarra inglesa con un libro de Rosalía de Castro. Acabo de salir de Castro, e ando polo mundo presentando a Festa das Nosas Letras. Gustaríamos saber que se esconde no interior deste libro? Violino! Onde andas? Vente, que isto está cheo de xente! Hola inglesa, hola amigos e amigas. Eu son o violín que tocaba Luisa Villalta. Ben sabedes que este ano a Real Academia Galega adícolle o Día das Letras Galegas a miña amiga da alma. Así pois, que queire coñecela que me siga. Hola, xa estou aquí outra vez. Luisa Villalta naceu o 15 de xullo na Coruña de 1957 e faleceu na mesma cidade o 6 de marzo de 2004. Sabe de restar? Pois, calculad os anos que viviu. Morreu moi nova, a verdade, e iso é moi triste, así que me falar de outras cousas. Sigamos. O seu pai chamábase Rafael e a súa nai María. Como a tantas nenas e nenos foi medrando entre as hóspedes, larpeiradas, xogos e risas. Un día empezou a ir á escola nun centro presumio da súa casa, o Colexio das Osorninas. E máis tarde fixo o bacharelato no Instituto Eusebio da Nava e estudou na Universidade de Compostela. Deixo a cidade, deixo a casa abandonada da mente, e eu mesmo livro-me do costume inmutable de min, e xa non coñezo nen garda a porta e son extraña, como se tivese de morrer na primeira xuventude, que deixou tan intactas as paixóns. Deixei a cidade olvidada, en instantes olvidos. Paso a paso terei de poner no teu PC o tecido do regreso, telas fúteis, do espírito de noiva, non convencida a la neira que chegarei a entender cos fianos viaxeiros. Centro móvil que retorna na única dirección da miña propia vida. Pero aquí está outra vez. Se sabedes que Luisa lle quiso tanto, tanto a cidade na que naceu, que para ela dicir cidade alta era como dicir a Coruña. A praza banbuxada polos nenos xogan, espera e garra. Un recanto de sombras preparada da vontade popular. O sol axoellas un pouco cada cuarto de hora ao aviso do reloxo. Grado exacto dunha voz legal que nos mete dentro, mentres o vento, por detrás, a gatiña canseira camiño do cemiterio. Cada cuarto un aumento, unha lúa sonora fai cantar o mesmo rostro diario, sobre o teatro de títeres á vista do público que pasa. Ou fica na sombra dos soportais e nas cafeterías, botando a sesión de cantar a súa historia inventada. Os nenos saben que no interior do concello as escadas son excesivamente altas para a idade da xente, que as paredes cheiran igual que billetes mexados, e que só uns zapatos adultos son quen de facerse ouvir, desde o ceo dos corredores até unha rúa que termina por coller o tren. Cando o reloxo dé as últimas 12 e levante o pleno do día, os acordos ficarán como sempre pendentes de tramitación. Pero non pensedes que cando escribía só facía para os da Coruña. Ela pensaba en Galicia e no mundo inteiro. Un día escribiu: non me compoño de partes, senón de todos. Importáballe a ecoloxía, os dereitos dos nenos, a paz. É verdade, tamén lle gustaba o pan de Carral, os queixos de Cambre, o leite de Flandes. Xa vale, inglesa. Deixa-me a min que por algo acompañei a Luisa durante tanto tempo nas súas aventuras poético-musicais. Vamos acompañar na divina. 7 amiguinhos funambulistas. Para acertalas, son as pistas. Que será? O pentagrama! Ai, miña amiga, digo nos pedra pola boca estabas mellor. Venga, paso para logo. Luisa era moi aplicada, o tempo que era rifada en grandes cursos ao colexio, instituto e na universidade, tamén foi a conservatorio. Con 8 anos foi a
Que sorte tiveche. De grupos de música de cámara, da Orquestra de Santiago de Compostela e máis da Xoga Orquestra de Galicia. Eran recitais, pero para ela tiveron que adestrar un montón. Como ela decía, ensaiamos todos os días, fatigando a repetición e descubrindo pequenas xemas escondidas. Repetir outra vez os días seguintes. Que é mellor que ela para relacionar a música e a poesía. Mesmo redactou un traballo titulado Ao outro lado da música. A poesía relaciona a música coa poesía galega ao longo da historia. Inglesa, tocaba a min, piano de guitarra. Tranqui, colega, non te porrices. A fin de Salía de Castro sempre presente na gran festa das letras galegas e eu, ben sabes que sempre preto dela. Non a esqueces que se dedicou o primer día das letras galegas, celebrándose todos os 17 de maio, se recorda cando publicou Cantares Galegos. Vale, aceptas as miñas disculpas, Inglesa. A nosa amiga Luisa Villante tamén lle gustaba o teatro. Mesmo se atreveu a retomar os personajes da traxedia de Shakespeare para a súa obra As certezas de Ophelia e para un novo ensaio no que compara o Hamlet do autor inglés londoniense Albert Quinteiro, máis en hispánica. Iso sí que é estudar. Na súa época universitaria tomou a vea de escritora que a levaría a escribir artigos en xornais e revistas, publicar libros e gañar importantes premios literarios. Como premio de poesía Espiral Maior co seu libro en concreto. Pero escribiu moita máis poesía, música reservada, ruído, apagado. Sí, claro, sobre todo coñécese como poeta. Mesmo estaba a voltas un libro de poemas que alucinou, as palabras ingraves. Pero Luisa Villante foi moito máis que un poeta. Deixounos contos, novelas, como as chaves do tempo. Foi dramaturga, publicou 5 pezas teatrais. A propósito do teatro, pasou con Paulino Martínez, compositor musical, escritor e profesor. Foi Paulino quen lle compuxo a música para a súa obra de teatro, O Paseo das Esfinxes. En 1988 aprobou as oposicións para ser profesora de Lingua e Literatura Galega de secundaria. Moito lle gustaba traballar con rapazadas. Ai sí, e deixou a folda pegada polo lado dos CIES Leus. Que che pasa? Acabaste mal? Non podo seguir falando. Claro, queres contarlo ti todo e pasa o que pasa. O que Violino vos quería seguir contando é que ademais de falar galego e castelán sabía alemán e francés. E dáballe tamén o italiano que ata traduciu obras dende este idioma ao noso. Mamma mía, ven, vamos, Violino. Estou super contento coa vosa visita. Cantas amigas e amigos tedes vos? Pois Luisa tiña e chega a ter unha morea e agora tamén conta convosco. Seguirás a falar da nosa Luisa, porque aínda queda moito e vou por descubrir desta galega que sementou moito amor á nosa lingua e á nosa cultura. Neste 2024, a broma autorizouse Caleriño Aventureiro en todos os colexios de Galicia. Agora só me resta cumprir un sono, acompañar aquí, neste colexio, os seus versos coa miña voz de violín. A amizade ten flor que rebenta nas paredes, sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas, onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas e tender a roupa vibrantes de emoción e de necesidade, por aquelas cousas que a auga dá vida, non dá lavada, pola dor que se esfrega, deteriora, volve inúteis. Entón, hai que poñelas a secar, ao ar das bocas abertas, xanelas asustadas.